acompañarnos neste momento importante para os viños galegos. Imos a presentar unha estrategia de dinamización económica, territorial e turística das comarcas vitivinícolas. Porque unha comarca vitivinícola non é só un lugar onde se produce bo viño, é un lugar que ten capacidades de atracción desde o punto de vista turístico, é un lugar onde vertebra o territorio e é un lugar que ten unha potente actividade económica. Por tanto, mesturar a economía, o turismo, a vertebración do territorio e o viño é o que pretende esta estrategia deste sector. É unha realidade prácticamente finalizada, polo que sei, imos presentar a próxima semana, finalizada está. É unha iniciativa conxunta do sector, da Xunta, da Fundación Juana de Vega, onde levamos investidos máis de 700.000 euros. Para que? Pois para concretar cal é a estrategia. Como pensamos nós que se pode mellorar a calidade, primeiro obxectivo? Como pensamos nós que se pode mellorar a venda e a comercialización, segundo obxectivo? Como pensamos nós que temos que agruparnos para traballar e poder facer fronte a adegas que solamente unha adega pode ter 1.000 hectáreas? Todas as Rías Baixas ten 4.000 hectáreas. Pois ben, adegas españolas e europeas poden ter 1.000 hectáreas unha sola adega. Por tanto, como podemos, mantendo a idiosincrasia galega e a nosa forma de entender a propiedade, como podemos facer e incrementar os estándares de calidad? Como podemos internacionalizarnos cando a maioría das adegas non teñen capacidade para adicar recursos humanos á internacionalización? E como podemos tamén manter e garantir a remuda xeracional?